Tiveron que reducir a Adán a un estado embrionario antes de que espertasen os outros anxos. Verás, Shinji, a humanidade xurdiu dun ser chamado Lilith, igual que Adán. Nós somos o 18º anxo. Os outros anxos só son diferentes posibilidades, o que puido ter sido. Son humanos que rexeitaron a nosa forma humana. Por desgraza, non podemos convivir, aínda que no fundamental sexamos criaturas semellantes. Shinji, vas ter que encargar de destruir os outros, Eva. É a única maneira de seguir vivo. Cheguei á casa. Deixar algo a medias é peor que non facer nada. ¡Levántate! Non quero morrer! Mamá, debemos morrer xuntas. Crees que me poderás coñecer algún día? Rei!